Na mentres Lucía Aldao fai jala da súa colocación pronominal, eu vou recitar un poema dela. Bueno, facer con Sesebe con Geada, porque fajo pa jodela simplemente. Aunque ela escribiu bastante ben o texto e só ten unha palabra que ten un pouco de Sesebe e o resto é todo Jallejo da Coruña. Que lle queremos dedicar a todos os que estáis estudiando o Selja en calquera dos seus niveles. Sopramos candeas, nin nada. Tanto ten esa postura da boca. Esa postura da boca non a merece o aire. Eu que te amo como neno su alborada. Eu que te amo como me su recordo. Eu que te amo a puro barro y en silencio. Eu que te amo de una forma sobrehumana. Eu que te amo en alegría y en pranto. Eu que te amo en perigo y en calma. Eu que te amo cuando barras, cuando calas. Eu que te amo tanto. Eu amo te tanto. Eu cando estás así con pouca forza, como se agradece, caralho. Os primeiros que descubriron eso foron os curas, que son os grandes expertos en reverb deste